O Concello de Barbadás vén de inaugurar un novo espazo de lecer ao aire libre na Valenzá. Ubicado ao pé da calzada romana, conta con 2.200 metros cadrados de superficie. Unha zona que durante moitos anos, moitísimos anos, estivo prácticamente abandonada, asilvestrada, e que estaba sendo comida pola natureza. Pois ben, este goberno foi quen de poder volver a recuperar esta zona recreativa para lecer dos nenos, das nenas e dos adultos en un ámbito completamente diferente, nun aspecto completamente diferente ao que son os parques que coñecemos pola Valenzá e en Barbadás. Na zona hai varias especies arbóreas como piñeiros, algueiros, carballos, teixos, loureiras, sobreiras ou érbedos. Ao tratarse dun espazo natural que, bueno, pois sí que tiña anos de, digamos, pois un deterioro na vegetación, o que se fixo é, o primeiro, pois, traballar na prevención do risco. Para ese cometido, o que se fixo foi traballar cunha empresa especializada en traballos de podas en altura para evitar, pois, esas posibles caídas de ramas e outro tipo de vegetación que podería poner en risco os visitantes deste parque que esperamos, pois, que sexa visitado a doito. Esta foi unha idea que xurdiu pois das concellerías de Educación e de Parques e Xardís e despois foi desenrolada por o Obradoiro de Emprego co alumnado que converteu esta zona residual, como dicía o alcalde, nun lugar de lecer que vai ser moi ben aproveitado por toda a veciñanza da zona e incluso dos alrededores da comarca de Ourense. O importante deste parque é que é unha integración da natureza, pero que ao mesmo tempo ten zonas de xogo onde os nenos poden disfrutar de outros elementos que non hai en outros parques, porque está pensado por técnicos na materia que este sexa un lugar donde existen elementos tradicionales, donde existe música, donde existe un lugar para descansar e tomar algo aquí, merendar, as familias, é un lugar destinado, como ben decía él, para a xuventude, para os nenos e nenas, pero fundamentalmente para as familias. Agora serán os máis pequenos os que se encarguen de darlle nome.